Ola, moi boa tarde. Bueno, benvidos á sesión desta tarde coa que rematamos este ano. Queríamos agradecerlles a Antón Ribeiro Coello e a Francisco Fernández Naval que estivesen hoxe con nosotros. Hoxe, pois, trasladámonos á provincia de Ourense. Temos aquí a dous excelentes escritores e amigos ourensás que teñen moitas cosas en común, como vades a ver agora cando empecemos a falar da súa obra, dos textos que temos aquí. Les comentábamos hoxe ao mediodía que, claro, nesta selección de textos da súa obra que pasamos ao profesorado, pois é unha selección moi breve, porque eles dos teñen moita obra, moitas novelas, moitos libros de poesía, de moitas cousas que comentaremos aquí. Entón, só é unha representación mínima de toda a súa obra, non? Francisco Fernández Naval, que está hoxe aquí con nós, pois moitas veces está aquí tamén de oínte, asistindo a estos encontros, bueno, é unha persona moi recoñecida aquí na cidade da Coruña, non? Licenciado en Filosofía e Ciencias da Educación, Premio de Poesía Cidade de Ourense por A Fonte Abagañada, por o Poemario Miño, Premios Xerais como Bosque das Santas. Tedes aí algún fragmento desta novela. Unha obra moi longa en moi diversos xéneros, narrativa, novela, relato, poesía, libros de viaxes, literatura infantil e xuvenil, libros como No Corazón da Fraga, moi leídos tamén nos centros educativos. Moitos dos temas que aparecen na súa obra e que comentaremos aquí pois son o tema da guerra civil, da memoria, o paso do tempo, a paisaxe, o compromiso social, etc. Aquí tedes as obras que eu irei collendo ao largo da sesión. A súa novela máis recente, A Noite Branca, pois eu penso que unha destas novelas fundamentais na literatura galega destes últimos anos, unha novela que todo o mundo ten que ler, é unha novela que non só en Galicia, sino fora de Galicia ten que ter unha repercusión aí máis grande. Bueno, unha novela que está traducida ao ruso, por exemplo, e unha novela que debería estar traducida a moitísimas máis linguas. É unha delicia, un exercicio moi complexo de escritura que abordaremos hoxe durante esta sesión. Ao seu lado está Antonio Ribeiro Coello, un dos autores máis recoñecidos e premiados da literatura galega, non? Actual, con, pois, unha obra tamén moi ampla e que abrangue a lectores de moitísimas idades, non? Premio Camilo José Cela con Valquilla, Quinta do Saler, finalista do Torrente, Animalia, Premio Café Dublín, As Rulas de Bacunen, Premio García Barros, Homónima, Premio Álvaro Cunqueiro, Laura no Deserto, Premio da Crítica, Premio da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Falaba eu destas obras porque, por exemplo, Antón é tamén un autor moi leído nos centros educativos, non? El ten moitos encontros con escolares. Hoxe, sin ir máis lonxe, estivo nun instituto pegado a nós que o Rafael Dieste, pois con esta obra, Rulas de Bakunin, que se está lendo, leva unha obra despois de 15 anos leéndose aínda en moitos centros educativos. Acaba de publicar, nin fai un mes, eu creo que 15 días, leva a obra nas librarías, que é A Ferida do Vento, obra que comentaremos hoxe aquí, que eu tamén penso que pode ser unha obra, ou que vai ser unha obra tamén moi leída nos centros educativos. Ademais, este ano que vai ser o ano a Letras Galegas está dedicada a Carlos Casares, pois aínda máis, non? Moitísimas gracias aos dous por estar hoxe aquí con nos. Hola, boas tardes. Bueno, temos, como dixo Javier, dous escritores de produción moi extensa e moi variada. Un é da quinta do 56, outro do 64, é dicir, xa son reservas, non? Fernández Naval, como dixo Javier, pois un home de moitos xéneros, non? Poeta, narrador, ensaísta, articulista, blogueiro, porque lle dá a todo, blogueiro tamén Antón, porque lle dan a todo realmente, e ten numerosos libros de novela e relatos. Eu vou comentar só algunhas obras moi poucas, e logo podemos falar diso e das demais, porque realmente é inabarcable, son homes de moita produción realmente. Por exemplo, O Bosque das Santas
é unha novela que, en certa maneira, é un antecedente da posterior A Noite Branca, que a engloba, porque de alguma maneira fai moitas referencias a personaxes e a situacións do mesmo ambiente, é dicir, que acaba creando unha dimensión de saga, en certa maneira, interconectando algúns aspectos dúas obras. O sea que se a ides ler ou na coñecedes, lede primeiro o Bosque das Santas e despois A Noite Branca e non vos defraudarán. O fondo, xa dixo Javier tamén, a Guerra Civil, un tema moi importante, porque segue xerando reflexións. Sabemos que desde hai moitos anos hai un tema sobre o da Guerra Civil, que hai outra novela sobre a Guerra Civil, pero realmente a ninguén se lle plantese a dicirlle aos norteamericanos que se hai unha nova saga televisiva ou unha nova novela ou unha película ou un ensaio sobre a guerra conflictiva que tiveron entre o norte e o sur, porque hai millóns de historias aí dispersas, ou sobre a conquista, famosa conquista do oeste, co xenocidio incluído, claro, das etnias dos povos primitivos que estaban ali, que eso sí que non o contan tanto, non? Quer dizer, que é normal que a Guerra Civil siga suscitando tantas reflexións, pois foi un período moi traumático, hai milleiros e milleiros de historias aí virxes e terribles e dramáticas por contar, e realmente é moi fecundo hoxe en día toda esa bibliografía da Guerra Civil. Estes dous autores, precisamente, que temos hoxe con nós, son moi bons na profundización, e non só nunha obra, sino en varias, dese filón tan importante e tan tráxico, e que, de alguma maneira, sigue presente no ADN, na memoria de todos nós. Tamén o tema dos fuxidos, dos represaliados, están en O Bosque das Santas. É unha novela realista, podemos dicir así, unha novela sobre a traición, sobre o oportunismo, con personaxes moi sorprendentes, por exemplo, ese barqueiro, un personaxe moi original, realmente, ou ese italiano errante que fascina ao lector. A Noite Branca é unha novela moi ambiciosa, eu non a trouxen aquí agora, está por aí, unha novela xa dun corpus potente, realmente, que engloba a anterior, de alguma maneira, pero fai un desenvolvemento exponencial do mesmo por outras vías. É unha novela con unha técnica moi traballada, cruza moitas perspectivas, logo podemos falar disto, unha novela complexa, nada fácil, de moi ardua documentación, porque a novela trata da división azul, un tema que moi pouca xente tratou, é dicir, toda a xente que se alistou, todos estes divisionarios da división azul que acudiron ali a Rusia, entón exixiu que incluso el nos contará, tivo que documentarse, que viaxar e demais. Entón aí hai un esforzo moi imaginativo e hai moitos personaxes, hai unha pluralidade de personaxes, é unha novela que en parte é itinerante, que suscita moitos espazos e moitas, desde logo, situacións límite, con toda a brutalidade da guerra e toda a brutalidade dese momento e desa situación tan terrible histórica. Hai un xogo entre a historia e a ficción que lle interesa moito, tamén lle interesa, por suposto, a Antón Ribeiro Coello este tema. Están entre outros espazos Ourense, a provincia, que son espazos que están moi nos dous, porque son originarios dali. Nesta novela está Europa, está Rusia e todos eses horizontes. Pero tamén está o mundo rural, que están polos dous. O mundo rural e a paisaxe galega cátanas moi ben os dous. Vese que teñen aí vivencias moi profundas e a máis expresan moi ben. Saben meter con grande funcionalidade esas vivencias, incluso con elementos autobiográficos, que se nota. Se non se nota na acción, polo menos notase na atmosfera, no espírito, nas vivencias, na sentimentalidade e nas percepcións deses mundos conectados co rural, pero tamén co vilego e co urbano, non só coa paisaxe ou rural. A inmigración está moi presente tamén nos dous e, digamos que ten un estilo Francisco Fernández Naval moi coidado, ten unha linguaxe moi rica, aspecto que está nos dous, como coidan ese galego, que ductilidade, que expresividade, que funcionalidade ten. E logo a penetración psicolóxica dos personaxes, que tamén é moi relevante, e un dominio que hai nel da coloquialidade e da narratividade, que tamén está en ambos a dous. No ensaio ten bastante ensaio, Fernández Naval. Ten un libro de viaxes daquelas coleccións da Nosa Terra, que ao desaparecer a Nosa Terra desapareceron. Ambos os dous teñen un libro de viaxes aí. O de Chisco, como coñece todo o mundo, a Francisco Fernández Naval, é sobre o Tambre, Outes, Noia, Muros, todas estas terras. Eu teño o privilexio de subir con el ao Pindo, porque ele ten unha casiña preto dali, e a verdade é un guía espléndido.
Tens que pedirlle que vos leva o pindo porque se moleste un pouco, porque o pindo se pode extraviar, sobre todo se ven a néboa, non é un conto, non? Porén, Antón o que ten é sobre o Barbanza. O Barbanza tamén é esa colección espléndida que está moi ben editada, recordaredes, e os pequerrechos de pasta dura con moita ilustración, que é unha mágoa porque realmente estaba previsto ir sacando toda Galicia, pero a quebra de editorial o eliminou. Tamén ten un libro moi interesante sobre Julio Cortázar, na editorial Linteo, Francisco Fernández Naval. Ten un libro moi tamén relevante sobre o Níxer. El estivo con Camilo Franco e con Alfonso Costa, o pintor, que aí tamén se revela como poeta, o pintor Alfonso Costa. Estiveron en Níxer, que é un dos países de maior fame, atraso e penurias que hai no planeta, realmente. Entón, esta experiencia el logo non la contará, pois levarona a un libro narrativo colectivo de varias persoas publicados xerais que é moi interesante. Aí aparece a fame, a sida, o tema do uranio e todas estas cousas. E logo ten un libro das crevas, é dicir, eses restos que envía ao mar, que en Galicia é un tema moi interesante. Xa sabemos todo o mito ese da Costa da Morte e demais. E sabemos que, por exemplo, na Costa da Morte hai xente que ten pistolas, uniformes e cousas da xente que naufragou no Serpen, por exemplo, a fins do 19, ese navío inglés que traía 172 gardamariñas que ian ser a elite da mariñería inglesa e que morreron todos menos 3 e chegaran, e hai xente que o colecciona. Sobre este mundo tan interesante ten un libro espléndido sobre as quebras que vos aconsello porque ten un grande valor antropolóxico e etnográfico. E logo tamén ten poesía, é un verso libre, é unha poesía lírica, pero tamén social, moi coloquial, parece a paisaxe, evocacións, moitos temas. E Antón Ribeiro ten unha obra tamén moi prolífica, moi abundante, predominantemente narrativa, con incursións noutros xéneros, tamén, obviamente, na poesía, como este libro de poemas en prosas, Limaiaé, un libro moi ben editado, con ilustracións. Pero o fundamental dele é a narrativa. É un autor realista, pero con elementos imaginarios que amplían os horizontes do real e do foco da narración. Tamén practicou literatura infanto-xuvenil e, xa digo, ten moita obra. Entre outras, A Quinta do Saler, sabedes que tivo varias edicións, é un libro que se leu bastante nas escolas, que é unha novela cunha estrutura tamén complexa, moi rica, con un cruce de discursos e técnicas moi plurais, cruce de tempos, unha novela que ten moito de novela histórica, e, entre outras cousas, porque hai moitos temas sobre as ideas enciclopedistas, comunais, de comparto comunais da propiedade, do traballo, ilustradas, é dicir, ideas vanguardistas e progresistas dun tempo. Hai unha dimensión metapoética, é dicir, a novela vai se xerando e xestando a medida que se vai facendo. Entón, aí hai un traballo de construcción narrativa realmente complexo. O estilo del nas todas as obras é un estilo moi traballado, con registros diversos. Esta obra podemos dicir que é unha homenaxe a Ferrín, tal como dixo Javier, que tamén a última, esa novela máis breve, a última, é unha homenaxe a Casares, de alguma maneira. As Rulas de Bakunin é unha novela que tamén se está lendo desde hai anos moito nos colexios. Aparece Culleredo como un locus privilexiado narrativo, e tamén o tema é a Guerra Civil. É algo que nos queda moi cercano porque estamos vendo como era Oleiros, Culleredo, a Coruña neses tempos. Aparecen feitos históricos como o asalto ao cuartel da Garda Civil en Oleiros, que é histórico. Tiene un home que está moi documentado, ten ademais un amigo historiador en Culleredo co que debeu manter moitas conversas e debeu acceder a un material moi privilexiado, e unha novela sobre a memoria. Por certo, o tema de memorizar, logo podemos falarlo, en tema moi presente nas túas obras. Incluso hai un personaxe que se aprende de memoria un libro para salvarse, digamos, de unha maneira que non o fusile. O tema de migración está tamén moi presente, a amizade, a lealdade, a recreación de feitos históricos das mariñas e doutra índole. E tamén a traición e a deslealdade en personaxes que non esperábamos, pero que de maneira moi intelixente, no plano narrativo, el faino así. Laura no deserto, falaremos moito disto, é a obra del máis premiada, é unha obra de un corpus potente, é unha obra, tenemos que falar a fondo agora dela, é unha novela dun grande esforzo narrativo. E a Ferida do Vento, que esta última, imos falar tamén, ten a ambientación ourensá, da da súa terra, falarnos diso, hai aspectos autobiográficos, a técnica é realista, pero é moi imaginativo.
Hai un tema moi sorprendente que é o dos tolos, que podemos comentar porque é verdadeiramente moi original e curioso. Ten algo de Bills d'un Roman, porque esta adolescencia está un rapaz que se está formando, no que eu penso que, sen haber, si hai moito quizáis del, non? Pero transmutado ao plano ficcional. Os temas do amor e a morte, a técnica tamén do diario, e logo que é unha homenaxe a Carlos Casares e ao seu relato A rapaza do circo, que todos coñecedes, que é un relato moi fermoso do libro Vento ferido. Ele ten un estilo moi axeitado, como tamén Chisco, adapta moito estilo a construción a cada mundo narrativo dos que realiza, non? E destacar, desde logo dos dous, a riqueza e a expresividade que teñen o seu verbo, a súa palabra, a súa linguaxe, que é verdadeiramente de celebrar. Bueno, pasar esa palabra, agradecer que estean aquí, ourensáns de pro, e, bueno, esperamos que nos falen da súa vida en Milagres. Así. Bueno, vou eu que son da reserva do 64. Eso é unha maneira... Eso de fora. Eu son o de fora. Tamén vivín 6 anos na Coruña, o sea que algo daqui tamén teño. Bueno, moitas grazas por convidarme aquí. Estou abraiado pois por este aforo que tedes aquí e por, ademais, porque levamos xa un rato falando antes de vir para aquí, o amor pola literatura, tanto dos dous, é algo que non sempre é así. Un vai a un sitio ou entrevista a un periodista e ás veces non hai ese cariño pola literatura que teñen os dous Xavieres que teño aquí. Por lo tanto, agradezolle moito, tratan un material con moito cariño e iso tamén nos agradecémolo moitísimo. Estou tamén moi contento pois por volver a Coruña e por compartir mesa con un amigo grande, co que xa fixemos bolos por Galicia, cas dúas novelas. É curioso, porque tanto As rulas de Bakunin e O bosque das santas, que falan da guerra civil, como Laura no deserto tomou dianteira antes de min falando da guerra civil, foi un pouco pioneiro no tema, escribiu O bosque das santas e despois escribín As rulas de Bakunin, pero adianteime eu con Laura no deserto para tratar a Segunda Guerra Mundial. O sea que cada vez que nos vemos xa non nos preguntamos que estamos escribindo, porque non sei por que sempre hai como unha teimosía en tocar os temas parellos, non? Entón agora eu sei que está escribindo unha novela que está rematando, pero non me quere dicir de que vai, e eu tampouco lle vou dicir de que estou a escribir, porque por si acaso seguramente tratarán do mesmo tema. Pero estou moi contento por estar con el, porque é unha persoa que admiro e ademais que lle teño moitísimo cariño. Nada, eu simplemente abrir dicindo que bueno, eu escribo dunha maneira accidental, non foi un rapaz que nacera con vocación, na miña casa non había libros, había ferramentas máis que libros, o meu pai era fontaneiro e a miña nai costureira, o único que había na miña casa o único libro que había era as instruccións da máquina Singer da miña nai, nin siquiera tiñamos libro de familia, que nunca apareceu, para certificar realmente que eu pesara 5 kilos 150 gramos, que é o que dicía a miña nai. Batín o récord de peso no hospital Santo Agustín. Pesaches ti máis? Jolín, ti sempre estás aí dando coña. Competencia está en todos os planos, hasta non? Eso xa... Eso sí que... No, é que eu pesei 5 kilos 5 centos. Que animal. De cesárea, porque era imposible. Bueno. Eu fui sin cesárea. Cando... Eso sí, axudado por un forces e 2 días. Pero cando nacín, o médico sacoume da barriga da nai e dixo: isto non é un neno, isto é un cachalote. Na rúa de Santo Domingo, durante un tempo, a miña nai preguntábanlle polo cachalote. Bueno, no meu caso, meu pai, cando me viu semellante bola de carne, dixo: carallo, naceu un fillo adolescente. E teño fotos de 2 meses que non ten nada que ver co percentil da miña fillada, que cando ela tiña 1 ano, a miña irmá dicía: está no percentil máis alto. Vía fotos de 1 ano da miña sobrinha e vía unha foto miña de 2 meses e por aí andábamos, ¿no? Bueno, eso tamén trouxo, supoño que a ti tamén trouxo nos problemas na infancia, porque para mover tanta carne. Pero bueno, o asunto é que na miña casa non había libros,
pero sí que eu sempre dixen que son da última xeración de Lareira, porque o que dicías ti antes de que temos certo contacto co rural, hai que pensar que antes o 80% da xente vivía no rural, agora invertiuse o tema. Pero os meus pais que estaban todo día traballando, e para seguir traballando no verán, pois mandábanme pois cos meus avós que vivían na aldea. E aí foi pois un mundo que, como lle pasou a moitísima xente, foi o contacto para distinguir pois as árbores, os animais, cando un cuco puña os ovos, e todo iso que é algo que hoxe se está perdendo, mesmo que en África hai moita xente que morre de fame porque non saben cazar, perdeuse a... Bueno, pois eu digo que son a última xeración de Lareira, non foi un gran lector de pequeno, como digo eu, o que lía, a mí gustaría me dicir que eu cando tiña 13-14 anos lía Joyce, pero non lía Joyce, eu lía esas novelas tan malas de Marcial La Fuente Estefanía, que esas novelas de vaqueros que había, que algo deixou seguramente de pouso na miña literatura. Pero fundamentalmente eu era desa xeración de rapaces que escoitaban os vellos. Eu sempre, de pequeno, sempre estaba escoitando a xente maior. Contábanos historias de medo, con medo físico, cando realmente o lobo ouveaba no monte e tías os soños metían o lobo dentro dos soños e despois seguías escoitando, é dicir, un medo físico, os rapaces falalle do lobo e non lle produce ningún tipo de terror. Pois eu, agora, cando pasaron tantos anos pregúntome por que estou escribindo, eu creo que yo debo moito a esas historias que contaba a meu avó, que contaba a miña avó, que contaban tamén nas aldeas, esa tradición de contar, e ao final estou facendo o mesmo, estou contando historias. E A Quinta de Saler, que foi unha das primeiras novelas que escribín, tal vez non é a miña mellor novela, pero sí que está a nuclear toda a miña obra narrativa, porque desa novela xurdiron moitísimas novelas posteriores. É dicir, hai un personaxe secundario, un personaxe que se chama Suso Paradela, que foi protagonista de 3 ou 4 libros máis. Hai unha persoa que aprende libros de memoria, que é un personaxe moi secundario que acabou sendo protagonista despois nas Rublas de Bakunin. E xa digo, unha novela que lle teño moito cariño, entre outras cousas tamén porque me abriu moitísimas portas. O feito de ser finalista no Torrente Ballester pois significou que todas as editoriais aquel ano andaban detrás de min, non porque nacera un fenómeno literario, senón porque a Deputación da Coruña compraba 300, 400 exemplares, e iso era un punto de partida importantísimo pois para editar un libro, non? Eu recordo que aquela noite eu sentía má raíña da festa e decidíme finalmente por Galaxia, que era a miña casa, porque se meteu Carlos Casares polo medio. Non é que Carlos Casares enterouse de que eu era de Xinzo, non nos coñecíamos, mandou a unha persoa de Galaxia que era de Ferrol, que xa non traballa, Pedro Blanco, para que me convencese que lle dese o exemplar, o borrador da novela que eu quería ler. Carlos Casares leu nunha fin de semana, entusiasmouse co texto e insistiu para que eu publicase en Galaxia, e publiquei esa novela en Galaxia. Dende entón sempre publiquei prácticamente todo aí. A sorpresa de Carlos foi que cando presentamos a Quinta de Saler en Ourense, foi que cando me viu ali e viu a miña compañeira, pois levou unha sorpresa, porque era unha sobrinha dela. A miña sogra era prima, era curmá, carnal de Carlos, e cando na presentación veio ali a todas as súas curmás e a familia, levou unha alegría enorme, non, o feito de que eu fose case da familia, e a partir de entón Carlos tomou un interese certo por min, pero ao cabo de ano e pico morreu. Eu perdí moito con iso, porque Carlos seguramente para min tiña reservadas moitas cousas, e nos últimos anos, no último ano e pico de Carlos, sempre nas últimas entrevistas, sempre falaba de min maravillas, non? Falaba como se fose o futuro da lingua galega, da literatura galega. E de feito este libro que acabo de publicar agora, Fría do Vento, no que propio Carlos Casares protagonista, pois é unha encarga que me fixo el. É verdade que non fui un bo alumno, porque tardei 16 anos casi 15 anos en publicalo, en rematalo, pero cando presentamos as Rulas de Bakunin en Santiago, xantamos xuntos,
cando ele encetou o seu puro e esa condición de conversador amable e fantástica, pois ele empezou a falar dos toliños da súa época de Xinzo, e eu faleille dos toliños da miña época, dicíndolle que tiña un rexistro, que tiña a idea de escribir un libro de relatos con cada un dos tolos, a estilo de Álvaro Cunqueiro, con xente de aquí a colá. Bueno, e ao final a idea pareceulle tan fantástica que adquirín un compromiso verbal con el, e dixenlle que ia escribir o libro, pero como ao cabo de un ano así morreu, pois esquecínme do tema. No ano 2014 fixéronme fillo predilecto da vila de Xinzo, algo terrible para a idade que tiña, que non chegar aos 50 anos, e aquel día subín a que fora a miña antiga casa onde nacera, que era o cárcere municipal, que ora é unha escola de gaitas. E ali a miña nai e algúns amigos empezaron a falar, despertáronse algunhas fantasmas e dixen, bueno, vou escribir ese libro un pouco como homenaxe á miña vila, para diante de tanta generosidade por parte da miña vila, e ao mesmo tempo para cumprir con Carlos Casares. A sorte, eu tamén tiñan idea de que o 2017 se ia facer 50 anos da publicación de Vento Ferido, e dixen, bueno, é unha oportunidade magnífica de homenaxear a Carlos. E tiven a sorte, cando a novela xa estaba prácticamente rematada e entregada na editorial, pois que lle dedicaron o Día das Letras Galegas. É dicir, non vayades a pensar que me estou aproveitando das circunstancias nin dos mortos, sino que coincidiu, bueno, pois é unha oportunidade fantástica de homenaxear a ele, sobre todo o seu mundo narrativo, non porque sexa personaxe, sino porque tamén utilizamos moitas teimas narrativas, e incluso tratei de facer un proceso de imitación para que o meu libro tivese algo que ver coa obra de Carlos Casares. De feito, Casas Baratas, que é un libro que, digamos, que colle a infancia, isto sería, a Ferida do Vento sería unha continuación que eu paso á adolescencia, pois utilizando unha cuestión persoal, que é unha traxedia persoal que me aconteceu a min, e tamén utilizando todos os toliños que eu lle prometera a Carlos. Por lo tanto, é un libro que está moi cerca da concepción literaria de Carlos Casares, pero bueno, deso xa poderemos falar, e vou a deixar a palabra ao amigo Chisco para que fale un pouco tamén, porque se sigo falando podo acaparar todo. Bueno, boas tardes. Eu debo decir que agradecido son eu por estar aquí, para min un privilexio, porque efectivamente non sempre que quero, pero algunha vez estou aí sentado dese lado, estando aquí tiven o privilexio de coñecer e de escoitar a escritores como Vilamatas, como Edwards, como Gioconda Belli, como Eva. Aquí conocer, non escoitar, sí. E para min este é un espacio, un lugar magnífico para falar de literatura, non? Estou ademais agradecido dos dos Javieres, claro, por a presentación a Xavier e a los dos Xavieres, decir que efectivamente Antón e eu pois temos unha vinculación que vai máis alá do feito de ser de Ourense, e iso que ser de Ourense é moi importante, porque hai unha maneira de ser que ser de Ourense. Haberá maneiras de ser de outros lados, pero de Ourense tamén hai unha maneira de ser, non? Cando saíron as dúas novelas, digamos un pouco así últimamente máis singulares dos dous, Lauro no deserto, a súa, A noite branca, a miña, xa tiñamos un antecedente de encontro no que os dous descubrimos que estábamos escribindo de algo moi próximo, e decidimos non falar por se acaso non estábamos escribindo o mesmo, e que unha exposición en Boiro de Alfonso Costa, no Viño, posterior a inauguración, empezamos a falar, preguntámonos, tú que faz? Eu estou escribindo unha novela, e ti tamén. Foi a miña unha novela complicada que está a punto de vencerme, non sei se deixala, pois a mí paseme o mesmo, non? E a túa de que, bueno, a miña ten varios espacios narrativos, Europa, aquí, América, a miña tamén, pois a miña vai un pouco da Segunda Guerra Mundial, pois a miña tamén mete a Segunda Guerra Mundial. Bueno, non falamos máis, non vai a ser. Entón, a del saliu primeiro, efectivamente. Pode salir a miña, pero saliu a tú. Vale. Xa estábamos os dous con ela, eu non a lín, porque dábame medo lela e que me perturbase o meu proceso de remate da miña, non? Porque esas cosas poden pasar, non?
Entón, cando saliu a miña leina, quedei fascinado con Laura no deserto e descubrín que había tantos fíos, había tanta similitude, tanta diferencia ao tempo, que era fascinante, porque nas dúas novelas hai un territorio americano, no seu caso Brooklyn, no meu caso Habana, hai un territorio local, no seu caso a Porra do Caramiñal, no meu caso Oira e os arredores de Ourense, hai un espacio europeo, no seu caso un campo de concentración en Polonia, non? En Alemania, en Polonia, non? En Alemania. Na miña, a frente de Leningrado, na fronte do leste, unha voz de muller fundamental nas dúas novelas. Entón, escribínlle e dixenlle, mira, eu acababa de ver un rollo que montaron Coetzee e Paul Auster en Estados Unidos na televisión, bueno, para o público, e que me fascinara, que era o encontro dos dous falando da súa literatura, non? Entón, propúxenlle facer algo semellante aquí, que fósemos contando como dous escritores, sin falar entre eles, se poñen a escribir algo que ten tanta semellanza, sobre todo, por exemplo, a singularidade de que por primeira vez irrumpe a Segunda Guerra Mundial na narrativa galega con esas dúas novelas, non? Entón, bueno, fomos de bolos, como decía el, polas feiras do libro do país, falando diso no ano 2014, non? 2014, ou 2013, 2014. 13, 14, sí. 14, creo que foi. Bueno, debo decir que, un pouco continuando a liña del, que eu escribo pola miña nai. Para min é fundamental, cando me preguntan quen me influiu máis para escribir na miña vida, eu sempre digo que escribo pola miña nai e foi a persoa que máis me influiu como escritor, que máis me ensinou o que é a narración e o ritmo narrativo, que máis me aprendeu a contar, non? Porque a miña nai é filla de unha familia tamén de tradición oral moi poderosa. Cando éramos pequenos, a miña irmá e eu nunca nos contou o conto da Caperuchiña, nin bueno, o Pulgarcito, todo isto, non? Que escoitábamos na radio. Ela nos contaba historias do río, dos animales que falaban, do noso bisavó. E con eso fun tecendo un universo máxico, emocional, que alimenta todos os libros que escribo, eu creo, non? Desde logo, Bosque das Santas e A Noite Branca son libros nos que está a súa voz fundamentalmente, non? Na Noite Branca, ademais, pasa unha cosa que para min é particularmente emocionante, e é que hai un exercicio de memoria moi importante, de investigación da memoria familiar, a partir dunha caixa de marmelo que aparece con as fotos e unhas cartas provenientes da fronte do leste, de visión azul, e que era unha historia que non se coñecía na familia. Entón, eu pido a miña nai se me vai axudar a escudar a memoria familiar máis alá do esquecemento. É dicir, decía, tú lembras hasta un lugar determinado, pero cando facamos o exercicio vamos ir máis alá, vamos a invadir o territorio do esquecido para seguir indagando. E a miña nai dixo que sí. Hoxe a miña nai está nun proceso de terceira fase de Alzheimer. Hoxe non poderíamos ter feito a novela. A súa enfermedade empeza o ano seguinte de publicarse a novela, e probablemente sería imposible. E a mí iso me produce unha emoción moi particular, me parece un proceso máxico, non? De que a vida nos dese tempo para poder escribir esa historia, non? Non sei como se iba a falar, así que preguntade vos, porque agora xa me emocionei un pouco, debo de recoñecer. Perdonade que perdí un pouco o fío. Bueno, vamos ver, moitas das persoas que estamos aquí, ademais de gustarnos a literatura e a cultura, moitas somos xente do ensino, non? Entón, claro, temos que transmitir estes artefactos complexos que son as obras literarias a xente que ten que aprender delas e que a mellor tamén pode aprender a construílas e facelas. Entón, unha das cousas que máis nos chama a atención e que nos resulta máis, quizáis, formativa para nós e máis sorprendente é os procesos de construción das obras, non? Entón, por exemplo, plantexaros a ti no teu caso, por exemplo, de cando empezas as rulas de Bakunin, como xorde ese tema e como empeza a traballar toda esa estrategia narrativa e creativa que ten que erguer un autor para levantalo. Despois preguntamos a ti tamén sobre o Bosque das Santas, o das Santas ou a Noite Branca, o que pouco é esta idea, non? Como de repente da nada
Unha pregunta complexa, porque eu sempre digo que as estruturas, fundamentalmente nas miñas novelas, casi todas, esta última tal vez sexa a única novela que escribín lineal, a máis ten unha vontade que non só homenaxear a Carlos, sino tamén buscar literatura popular con certa calidade, claro está, pero que poida ler calquera persoa. Que dicías tú da tua nai, para min é moi importante que esta novela, que vai ser a segunda novela que vai de todas as que publiquei, que pode ler a miña nai, para mí fai moita ilusión que a miña nai e as amigas da miña nai, que teñen apenas estudios primarios, que sexan capaces de seguir unha historia e que lles encha, e que lles guste. Perdendo algunhas cousas, está claro, pois cando utilizas certas palabras ou certas imaxes plásticas, pero nas outras novelas que teñen certa complexidade formal, eu diría que toda esa complexidade, toda esa estrutura impónse sobre a miña propia vontade. Non sei quen dicía, eu sou moi malo para as citas, non é meu, pero dicía que os escritores non empezamos a utilizar ben as regras da arte hasta que nos esquecemos dela. Non, é dicir, é unha cuestión natural. É como cando hoxe comentaba yo rapaces nun instituto, porque unhas persoas podemos ser escritores e outras non, é dicir, porque esa persoa que ten 3 carreiras, que é unha persoa superculta que lee tanto, cando se pon a escribir é terriblemente cursi, escribe tan mal, e porque ese rapaz dun instituto que está facendo segundo de bacharelato, que é mal estudiante, fai un relato fantástico. É un relato maravilloso, que pasa? Eu creo que é unha cuestión de ollada, unha cuestión de visión, de decir, porque ás veces ves a unha parella falando nun bar e ves unha historia, ao mellor alguén contache unha historia fantástica, aventura por todo o mundo, con cousas emocionantes, e non ves aí realmente como podes escribir eso. Dicía moi ben, creo que Francisco Pillado, nunha anécdota que contaba de Valle Inclán, que lle aconteceu con unos, o mellor xa oístes falar dela moitas veces. Un amiño chegouse a Valle Inclán e lle dixo: Don Ramón, yo tamén escribo, me podía ler estos relatos? El dixolle, Valle Inclán dixolle, bueno, pues lereillos. Ao cabo de 15 días volveron verse, dixolle, Don Ramón, ¿ya ha tenido tiempo de leer mis relatos? E dixolle Valle Inclán, dixolle, sí, los he leído. Dice, ¿y qué le ha parecido? Dixolle Valle Inclán, ¿a usted le gusta la creación? E dixolle, mucho, don Ramón. E dixolle, bueno, pues si le gusta la creación, cásese e tenga hijos. Bueno, é unha cousa cruel, non, pero a min pásame moitas veces de xente que me tran o feito de que te coñezan e digo, este, se é unha persoa normal, ainda por riba non ten nin pinta de escritor, ni nada, é o botita este que porque escribe e tal, eu seguramente, e veñenche e danche un exemplar para ler e non sabes que dicirlle. Eu son bastante, teño ese bo corazón e non son capaz de dicir como Valle Inclán e dicirlle esas cousas, pero sí que creo que hai que ter unha parte de intuición, de talento, non o sei que porcentaxe, supoño que non será moi grande, despois traballo. Pero todas esas estruturas, é dicir, eu, tanto co tema do galego, tanto co tema da gramática, é dicir, eu galego non o estudiei por 2 anos, non o estudiei na escola. Sempre estivo aí, na miña casa falaban en galego, sempre o galego tiven presente, pero tiven que estudiálo pola miña conta. É dicir, eu, a min agora, preguntasme algunha figura literaria, seguramente non sei nin contestar. É dicir, vou a ser sincero, é dicir, non teño unha formación, digamos, de profesor, porque non son profesor, é dicir, non teño esa formación académica, pero sí que me dou conta do que quero contar. E ese xeito de contar fragmentario que teño de utilizar flashbacks, de utilizar varios personaxes, eu utilizo todas as, digamos, todas as narrativas, todas as voces que se poden usar, pensando sempre na historia que quero contar. Cando te metes nas rulas de Bakunin, eu tiña moitísimo medo con esa novela e nunca se me pasou pola cabeza que unha novela que con saltos temporais, que é unha novela que se podía ler. Eu tiña incluso como un Rayuela, tiña unha guía de lectura para poderla ler cronolóxicamente, é dicir, empezando polo capítulo 6, capítulo 3, é dicir, empezando por 1851 e rematando a finais do século pasado. E cando presentei un premio, gañei o premio, o editor e as persoas que leron a novela dixeronme, non lle poñas realmente esa guía, porque o lector vai che dicir que estarlle dicindo que é parvo, non? Entón, ao final, quiteille iso, pero nunca se me pasou pola cabeza que unha novela como as Rolas de Bakunin pudese ser lida por rapaces de bacharelato
e incluso de terceiro e cuarto da ESO. Eu pensei que ia ser unha novela que me ia dar algún premio, algún prestixio, como así foi, pero nunca se me pasou pola cabeza de que pudese ser lida, co cal eu estaba pensando que os rapaces de bacharelato eran tan parvos como era eu cando tiña a súa idade, non? Hoxe estive falando con rapaces de bacharelato e eu doume conta de que é unha novela que lles gusta, a pesar da complexidade formal. Eu creo que a técnica, aínda que utilices diferentes voces, ten que estar sempre ao servicio do lector, non se ten que notar a estrutura. Eu son partidario de que toda esa construcción que facemos é para que a prosa flúa con certa naturalidade. Hai novelas, hai historias que precisan diferentes puntos de vista, diferentes espazos narrativos, e hai outras que non. Eu creo que vai un pouco na propia historia. E xa digo, esa estrutura sempre se impón sobre a miña vontade. Eu cando empezo, agora teño na cabeza outra novela, e xa estou vendo, realmente estou na vendo, non teño todas as historias, pero sí xa estou vendo as pezas colocándose. É dicir, dunha maneira que non é lineal, tal vez porque a miña forma de ver o mundo tamén é unha forma máis fragmentaria, non o sei, pero xa digo que non é algo premeditado, é dicir, algo, cando empezas a facer a estrutura, eu simplemente o que fago é facer moitas fichas cos personaxes, normalmente acudo a persoas da familia, a esa psicoloxía familiar que te acompaña toda a vida, que iralo ou non, tanto polo ben como polo malo, e trato de ir facendo os personaxes e despois colocándoos nese escenario que ás veces vai xurdindo pois dunha maneira máis natural e outras veces menos, pero o que pretendo sempre é que o lector sinta que esa complicidade que hai entre o escritor e o lector non é simplemente crear ese crevacabezas e compoñelo, sino que vexan que está feito todo con unha función clara para contar unha historia e que eles que valoren ese traballo, pero que non nos sintan, é dicir, que sexa unha estrutura simplemente para que a historia flúa con máis facilidade, creo. Bueno, está así, non? Eu creo que cando me plantexo, falamos de novela, non? Vamos a falar de novela. Que cando me plantexo unha novela, cando enfronto unha novela, o que teño claro normalmente é o final. Eu sei onde quero ir, aproximadamente. Non sei onde vou empezar, ni como vai a ser o tránsito. Entón, teño a sensación, e creo que algo así acaba de decir Antón agora, de que a novela sempre empeza con medo. Hai un medo na novela como se fose un paquidermo recén nacido ou algo así, non? Ou un dinosaurio que aínda non sabe camiñar moi ben e que se amosa torpe e pesado mentras non vai atopando o seu camiño. A novela, a estructura é un pouco aleatoria porque ti ás veces decides enfrontar un proxecto con unha estrutura que che parece fantástico e tentas e non das atopado o punto nin de converxer as historias si son varias, nin a linguaxe non o consigues. Aí pasoume con A Noite Branca. Eu durante 3 anos fixen varias aproximacións, enchín varias libretas, intentei tal, e non daba atopado. E un día indo en bicicleta subindo unha montaña, estaba encabronado ca novela e dixen, me cago en ti, ou sale nunha semana ou me olvido de ti para sempre. E ao día seguinte eu non sei como nin por qué a estrutura da novela estaba, eu non a pensaba. Supoño que agora me parece unha cousa obvia, facilísima, pero como coño non, se é evidente, se é facilísimo, non? Pois eu non atopaba esa estrutura. A estrutura unhas veces é máis complexa, ao mellor esa é complexa, a min agora pareceme moi evidente, me parece moito máis complexa por sutil esta de agora, aínda que non se noten os fíos dunha estrutura tan complexa e tan sutil. Como digo, o fundamental é ese final. Todo o demais vaise alimentando a si mesmo como ese paquidermo, ese dinosaurio que medra pouco a pouco, non? Incluso, a veces, personaxes que teñen un destino na novela revélanse e manifestan o seu desacordo co tratamento que lle das e co destino que lles deparas. A mí pasoume con Amador no Bosque das Santas, o barqueiro, unha mañá, a min as cousas importantes sucedem na ducha,
bueno, desde o punto de vista literario. O máis importante, a parte de na bici, sucedeme na ducha. Eu teño unha libreta no cuarto do baño porque teño que tomar notas moitas veces, porque venme nese momento entre o solo e a vixilia, entre tal, suceden cousas, non? E é que se misturan os mundos e xurden cousas fascinantes, non? É aí onde Amador unha mañá diga, eu non podo rematar así, e tuven que cambiar todo o personaxe de Amador e matar a Amador. Amador decide que ten que morrer na novela para ser para darlle a novela o punto álxido que ten. De feito, a editorial no seu momento decide que sexa a barca de Amador o que figure como portada, como coberta da novela, porque a barca de Amador é fundamental, é un momento cume da novela, no que a novela acada un clímax, non total, non? Eso non foi unha decisión consciente. Teme pasado con todas as outras novelas que teño, que escribí, non? Que a novela, os personaxes vanse facendo moitas veces incluso a contracorrente de ti ou a marxe de ti, non? Van collendo o seu propio corpo, según os vas traballando, obviamente, pero sorprendente, non? Porque moitas veces non esperabas eso deles. Dices, joder, que sorpresa me levei contigo, porque non sabía que eras así, porque chegan a constituir, bueno, despréndense de ti. Con todo, creo que hai que amarrar todo un pouco forte para que non se desboque, non? Pero hai que deixar que a brida vaya suficientemente lixeira como para que tamén todo leve o seu ritmo e vaya avanzando cara adiante, non? Preguntabas antes, ou comentabas antes o do Bosque das Santas e o de A Noite Branca, que son dúas novelas que converxen, non? Todos os personaxes de O Bosque das Santas están na Noite Branca, non todos os da Noite Branca están no Bosque das Santas, non? Por qué? Porque a lata de marmelo que aparece cas cartas e a fotografía dentro, ao final corresponden ao fillo da muller dun dos protagonistas do Bosque das Santas, entón, que non saía no Bosque das Santas. Entón, ao escribir A Noite Branca, eu teño a oportunidade de ampliar un universo, un territorio literario, e me parece que un escritor, cando lle sucede ese milagre maravilloso de poder volver a un territorio e volver a contar, incluso contar de outra perspectiva todo o que xa máis ou menos contou, pero unha perspectiva diferente, non debe de renunciar a esa posible riqueza, porque ademais a vida é así, a vida son diferentes perspectivas das cousas, e creo que aí ese territorio queda enriquecido ca conxunción das dúas novelas, de maneira que a historia de Claudio Naval ou de Pierfrancesco Borghese, que son protagonistas de Bosque das Santas, aparecen contados por unha muller en A Noite Branca dunha maneira diferente e con matices distintos, non? Que enriquecen os personaxes, porque os personaxes a veces nunha novela pois teñen unha visión, un punto de vista e unha dimensión, non que sexan planos, pero teñen esa perspectiva de quen narra, pero se lle metes outro narrador de outro lado, ofrece unha panorámica moito máis complexa en outra dimensión dos personaxes, non? Sí, falaba antes Xavier nestas dos novelas que estamos comentando, que A Noite Branca o Laura no Deserto, hai unha labor de documentación grande. Entonces quería que nos comentases un pouco como equilibrio entre o que é ficción, o que é historia, que busca a novela, non? Porque, bueno, a novela moitas veces Kant decía que era un achegamento á verdade. Como manexeades todo ese material que moitas veces tedes que desfacerse non? De moito material, ou non? Ben, é unha cousa fascinante tamén na literatura. Eu gústame, e a Chisco tamén, a min gústame moito mesturar a realidade coa ficción. De feito, nesta última novela, en casi todas, hai personaxes da realidade, personaxes da ficción, e chega un momento xa de delirio que non sei, nin eu mesmo sei cales son reais e cales son ficticios, o cal tampouco é importante, porque é o mesmo que na miña casa as miñas fillas e a miña muller, cando conto cousas miñas do pasado, xa din, pero que dis, papá? Eso non foi verdade así. E eu digo, como que non? Eu estou convencido de que foi así. Incorporo cousas que xa non me inventeinas e acabei máis querendo, non?
escribir unha novela como Arrulas ou como Laura no deserto, na que hai moita documentación, ese equilibrio é difícil ás veces, porque utilizar moitos datos corres o risco de convertir pois a novela en algo diferente ao que querías, non? Eu creo que máis o fundamental é para esas novelas, por exemplo, Arrulas de Bakunin, primeiro documenteime nos libros. Tiven a sorte tamén do historiador de Culleredo, que está obsesionado en que eu escribise unha novela que se desenvolvese en Culleredo. Eu vivía en Culleredo, teño levado unha vida itinerante, sobre todo porque a muller está no ensino, eu sempre detrás dela, sempre a intención sempre foi estar xuntos, por todos os sitios polos que pasei acabei escribindo algo. Gústame identificarme ca terra que habito, é unha maneira de coñecer os sitios de outra maneira, non? É dicir, como cando estás vendo unha catedral, si sabes de arte, sabes o que é románico, e depois sabes de outra maneira, ou cando subes no alto dun monte, se coñeces os territorios todos. O primeiro que fago cando chego a unha vila é ler os libros de historia local, que a veces están moi mal escritos, pero é a maneira de coñecer o lugar que habitas. E despois as historias acabalas metendo aí. Arrulas de Bakunin, tiven a sorte de que Carlos Pereira tiña toda a documentación da Segunda República, en época da República todas as actas que había nos Ateneos, todo eso que aparece na miña novela está moi pegado á realidade. Iso sí, cando realmente queres utilizar unha historia inventada, pois os personaxes a veces principais pois son personaxes de ficción para ter moita máis liberdade. E o que fixen foi, primeiro, estudar os libros, utilizar ese material, e pois ven a parte máis emocionante, tamén máis traballosa, que é falar cos protagonistas da época. É dicir, eu, Arrulas de Bakunin, fixen un traballo de campo falando con persoas de 90 anos, 80 e pico anos, moitos deles xa na parte final da súa vida, que foron protagonistas na Segunda República e na Guerra Civil. Entón, eu que quería era falar con eles sobre todo para que me desen, eso pasoume tamén en Laura no deserto, para reconstruir esa época da guerra e da República na Pobra do Caramiñal, pois o mellor é falar con esa xente. Esa xente vaiche contando, é verdade que a primeira veces que quedaba con eles, pois falanche con esa solemnidade, como se quixeran as cousas de memoria, non? Para, se estiveran xa dictándoche para o libro, non? Entonces, tes que insistir, pagar algún café máis, para que boten a lingua a facer, e ao final que chegue un momento que se esquezan de que están falando, que preguntarlle como eran os xogos o que xugaban e todo eso, que onde iban a... Entón empezache a contar historias, cotilleos, pa aquí, cousas dali que dala, e ao final traballa sobre unha materia viva, é dicir, é fantástico o feito de que esas persoas vanche contando as súas vidas e ao mesmo tempo está reconstruindo o que liches nos libros, está collendo unha forma diferente, porque dos libros é diferente que o que che contan as persoas. E esa revalorización da súa propia memoria é o que lle dá un significado e a veces máis credibilidade á novela. Hai pouco felicitaba unha persoa xa de certa idade que era da Pobra do Caramiñal, dicía que era increíble como eu podía saber tanto dos anos 30 e 40, que como conocía o fulanito de tal, que fora mozo que xogou no Deportivo, que tivo unha moza co Duque de Sevilla, que tal. Digo, pois eso todo contaron compañeiros, amigos dele, xente maior, e eu deille o seu verniz literario, deille a súa forma, usando simplemente aquilo que me interesaba para a historia, non? En Laura no deserto tamén fixen un traballo que coller collen o caso de Mercedes Núñez Targa, que foi unha muller da que hai 2 libros que escribiu ela, e hai unha historia contada, o seu fillo sigue levando a memoria da súa nai, que todo o que lle acontece a personaxe da miña novela, digamos que é casi un espello do que lle aconteceu a Mercedes. Que fixen? Mercedes convertina un personaxe secundario, amiga da protagonista, e collen a protagonista con outro nome ficticio, pero está construída por respiración de Mercedes. Por qué? Bueno, pois que eu quería chegar a lugares que non podría chegar con tanta liberdade. É dicir, se queres tratar temas duros no campo de concentración ou temas da supervivencia, pois acabas utilizando un personaxe de ficción para ter máis liberdade. A mí gustaríame escribir exclusivamente a vida de Mercedes Núñez Targa, pero a vida que conta Mercedes Núñez Targa nos seus libros seguramente é unha visión dela, pero seguramente non é toda a verdade.
decir, onde están realmente as novelas é nos silencios, e nas lagoas que non nos contan, como cando os vellos che falan do pasado, hai unha pequena selección. Todos cando falamos do pasado sempre escollemos aquilo que máis nos interesa. Eu creo que en momentos tan difíciles como pode ser unha guerra ou un campo de concentración, pois, sobre todo, se falamos da supervivencia, hai cousas que nunca che vai a contar alguén que conta as súas memorias, eso está claro. Eu todo eso quería chegar máis lonxe, e por eso collín un personaxe de ficción. Pero sempre estás buscando ese punto de equilibrio intermedio, e os personaxes de ficción funcionan moi ben para chegar a unha verdade máis intuitiva, non? Unha verdade intuitiva que cando falas con tantas persoas, pois, está claro que se contamos o mesmo acontecemento os 4 por separado, seguramente un escritor sacaría 4 versións diferentes, non? Entón eu que quería en todas as novelas que utilizo sempre personaxes de ficción é polo tema exclusivamente de ter máis liberdade, pero teño esa digamos, ese esteo, ese sostén das persoas reais que tamén aparecen nas novelas, que lle dan máis verosimilitude á historia, non? Porque o feito de que Mercedes Núñez Targa este tamén na novela, aínda que sexa como amiga de Laura, pois dalle tamén máis verdade á novela, non? A min pasa un pouco igual, porque Pier Francesco Borghese, o personaxe do Bosque das Santas, é unha mentira para chegar a unha presunta verdade, que a historia de Claudio Naval, o meu avó, non? Eu non era quen de escribir a historia do meu avó tendo as miñas 4 tías diante. A miña nai ainda, bueno, pero as 4 tías me lapidaban, non? Entón, creo un personaxe, Pier Francesco Borghese, que me permite mirar a historia familiar desde unha perspectiva de fora e, por lo tanto, cunha certa distancia, non? Eu non sempre traballo a mestura de realidade e ficción. Eu tamén escribo historias que son únicamente de ficción. Por exemplo, Sombra no laberinto ou Tempo de crepúsculo, creo que son Unha cita co aire, son novelas nas que fundamentalmente funciona, hai certa verdade en todo, porque sempre o hai, pero a historia é unha historia de ficción inventada por mí, non? Tamén na novela que estou traballando agora, basicamente é unha historia creada con personaxes máis ou menos próximos e que se poden aproximar a algún en real, pero a historia non. Con todo, sí é verdad que no Bosque das Santas, na Noite Branca, fixen ese exercicio. Ora, acaba de haber unha polémica, non? A de Víctor Erice con Elvira Navarro, a propósito do libro de Elvira Navarro, Adelaida García Morales, sobre a ética de utilizar a realidade ou a verdade como elemento narrativo, e cal é o límite, non? Bueno, non sei, eu non leín a novela de Elvira Navarro, supoño que o que pudera haber aquí de falta de pudor ou de atravesar un territorio relativamente prohibido do punto de vista unha certa ética ou tal, é utilizar o seu nome como título, o nome de Adelaida García Morales, da escritora que fora muller esposa de Víctor Erice, como título do libro, non? Ao mellor no resto, pois, che digo que non o leín, pero sería quen de defendelo, non? A mí pasoume algo relativamente semellante, non? E que na Noite Branca eu utilizo a historia da miña tía avoa, que era madriña da miña nai, María Luisa, e fago dela un personaxe de ficción a partir dunha certa realidade, e utilizo o seu nome, non? Eu debo de decir que estou arrepentido de ter feito eso. Moitos días sinto iso como un peso grande, porque ao tratar ese personaxe con ese nome que foi recoñecido por xente da comunidade e facer dele un personaxe de ficción, probablemente traspasei un territorio que non debín de traspasar. É certo que a miña nai me axudou ca novela, é certo que xogamos, ela apostou, como apostou o meu tío, pero cando leu a miña nai e lle preguntei, me dixo, bueno, eran as nosas vidas. Claro, as súas vidas deixan de ser materia privada, asunto familiar, por un escritor que sale na familia, pasan a ser público comentario dos veciños no supermercado, na igrexa e no bar, non?
Bueno, asumo como podo esa culpa que a veces sinto, sobre todo por esa parte, a parte de María Luisa. O resto, menos, non? Eu aí efectivamente xoguei, como digo, con realidade, con ficción. Tampouco é realidade, non? Cortázar estaba en contra de utilizar a palabra realidade, porque a realidade é unha cousa que non é real, é dicir, a realidade depende dos puntos de vista e, por lo tanto, varía moito, non? Pero el falaba máis da ficción, tampouco, falaba máis do fantástico, non? Hai unha carga, hai un soporte documental moi importante en esta novela, porque eu nunca quixen escribir unha novela da Guerra Mundial, nunca quixen escribir unha novela de guerra, pero de repente atopaste abocado un pouco a iso, porque a historia ao final véncete, non? Eu debo de decir que soñei unha noite con María Luisa e me dixo búscame, e a partir de aí, dese soño con María Luisa, cunha foto que aparecía na caixa de marmelo, decidín escribir esta novela. Non sei se hoxe me tería dito mesmo despois de leerse como personaxe de ficción, e por a miña parte con 120 páxinas de monólogo distribuído en 21 capítulos, non? Eu nunca decía que nunca pensei en escribir unha novela na que a Segunda Guerra Mundial tuvese un peso importante, non? Pero ao final estaba aí, non? Entón hai que documentarse de maneira que todo o que lle sucede ao pelotón protagonista da parte da guerra, da parte da División Azul e da parte da guerra, verdade e mentira ao mesmo tempo, porque gracias a Núñez Seixas atopamos, el traduciu, acaba de sacar un libro sobre a División Azul, e leo que máis sabe de División Azul en Europa, no mundo quizáis, non? Acaba de sacar un libro sobre ela, e el tiña traducidos os cuadernos da Wehrmacht sobre as accións da división, e a Wehrmacht era perfecta, anotaba cada día todas as accións de cada unidade militar, pelotón por pelotón, compañía por compañía, cada unha das accións, de maneira que hai un diario de todo o que lle aconteceu a cada batallón, a cada compañía e a cada rexemento da División Azul cada día que estuvo en combate. Pero aparte, o comandante Román, que mandaba o batallón Román, o máis famoso batallón da División Azul, o único que querían os alemanes con él, o Alfredo, meu personaxe, e ese pelotón forman parte do batallón Román, levou un diario que coincide basicamente co que anotou a Wehrmacht con puntos de vista diferentes, porque cada un manexa a súa propia información. A Wehrmacht recolle as órdenes dos xerais alemáns ou de Hitler, e Román as órdenes de Muñoz Grandes, o xeneral que mandaba a división, e como se toman as decisións, cada punto de vista é diferente, pero converxen nas accións, de maneira que cando eu digo que o pelotón acudiu co seu batallón un día a salvar a 400 SS na aldea de Bolsamoch, eso é certo. O que non é certo é como conto esa liberación, e aí fago narrativa, pero todo o soporte histórico da novela é real, non hai nada, creo que falle. Os historiadores din que funciona todo perfectamente, que cada día o que se conta de cada acción, que bombardeo existiu, se ese día voaron ou non os avións, se ese día houve ataque de partisanos ou non contra a retaguardia, se ese día se cruzou o río Volkhov ou non, todo eso é verdade. Como se conta é a parte de ficción. Con todo, debo de decir que incorporei material que tamén é verdade e que corresponde á memoria de personaxes de Europa, porque de repente decidín que necesitaba coñecer todos os ceos de Europa para poder escribir esa historia. Entón, nunha autocaravana, Maribel e eu lanzámonos un día de marzo a percorrer Europa desde a Coruña a Novgorod, onde estaba o cuartel da División Azul, a beira do lago Ilmen, diante do río Volkhov, a 120 kilómetros ao sur de actual San Petersburgo, Leningrado entón, e percorremos, España, aí as accións que a división, estrenas da división, foron vivindo en cada estación, Francia, cos apedramentos dos exiliados aos trens da división que cruzaban o territorio francés, Alemanha, o campo donde foi a instrucción e donde os arman, Polonia, donde se reagrupan para empezar a camiñar, Lituania, Letonia, Estonia e Rusia, non? Nese percorrido coñecimos a xente que viu a división.
Entón, hai unha perspectiva, a historia do pelotón está contada sempre da perspectiva de xente que os ve, non da perspectiva do escritor, sino que hai un personaxe que conta como ve en cada un dos capítulos a división e que máis ou menos responde a algo real en cada caso, non? O ciclista de Calruge existe, como existe a muller de aldea de Bolsamos que me conta como foi a batalla de Bolsamos, porque ela tiña 7 anos e recordaba como a división e os alemáns rompen o cerco e liberan os 400 SS, non? Eso está aí como di Antón, como memoria viva e como voz tratada como elemento narrativo de ficción e co soporte histórico real, non? Eso é un xogo fascinante, eso é un xogo maravilloso que é unha... Cando vas casando o momento histórico co teu proceso de ficción e o teu pelotón e ves que funciona, eso é extraordinario, porque, bueno, de repente xa non é que estés creando, senón que desde un material histórico que normalmente é máis pesado e máis inmóvil o faz dúctil, faz que se xa vivido por unhos personaxes de ficción de outra maneira, non é? É un proceso moi curioso e moi bonito. Sí. Eu cando estabades falando estaba acordando dunhas reflexións que lín aí atrás dun humanista, digamos, que traballa para o MIT de Massachusetts, para este Instituto Tecnológico tan poderoso. El dicía, unha que viña das humanidades, dicía que no fondo eran máis complexas humanidades que as ciencias. Es decir, non vamos a entrar neses debates, pois sería un absurdo e unha estupidez pola componente humanística que teñen as ciencias e a componente científica que teñen as humanidades, pero realmente o que demostra estas reflexións é unha complexidade estratégica, imaginativa, constructiva, reflexiva, de investigación, de búsqueda realmente impresionante, non? Pero claro, todo iso logo que moitas veces é unha mentira, e acordame tamén do de Pessoa, o poeta un fingidor, pero unha ficción que resulta dunha verosimilitude de un impacto na conciencia do lector moi poderoso. Eu dicía que agora, unha vez que ese cóctel se cerra, aparece a obra construída. Dicía, se vos parece, para distender un pouco a cousa, se nos ledes un fragmentiño pequeno que destes que vos puxemos aquí, que nos leades para ver como funciona. Aquí tedes varios momentos, eliximos algunha cousa por si vos apetece, pois da Noite Branca, por exemplo, o segundo fragmento é moi breve, pero demostra esa brutalidade da guerra cunha contundencia terrible. Bueno, eu podo ler. Si vos apetece, vamos, cada un fragmentiño. Bueno, empezo eu. Vou eu. Un trozo de María Luisa, monólogo María Luisa. Contan que os que teñen medo se lles nota. Se non os matan os inimigos, mátanos os propios, por cobardes, porque, segundo din, a cobardía trae mala sorte. Alfredo contóme que a un coñecido del mataron os alemáns por ter medo. Non sei que mal faría, pero tivo medo. Non os soubo agochar, e por iso o mataron. Ningún dos xefes de aquí puido evitalo, porque non o mataron os seus, nin sequera. Foron os alemáns, que xa me dá a min, que tiñan o dedo fácil para isto de matar. Non eran os únicos, claro, que tamén temos aquí algúns aos que ben lles gusta. Se cadra estaban de acordo os seus alemáns, pensarían que non convén ser alguén con medo no medio da tropa. As que máis sofren na guerra son as nais. Sempre foi así. Vai para a guerra un fillo teu e non deixas de pensar nel, non deixas de teimar en se volverá, e ás veces pensas que vai ter medo e que non poderá conter os ouriños e gustaríache estar alí e leválo e cambiálo como cando era un neno, pero non podes, entón tamén ti tes medo, sobre todo pola noite. A escuridade é moi traicioneira, faiche cavilar en cousas que nunca imaginarías polo día. Eu digo que tamén os heróis e os valentes terán medo, que tamén foron paridos de nai. Outra cousa é que non se lles note, pero ás veces un é máis valente polo medo que leva dentro, porque o medo non deixa pensar e así un fai cousas que de outro xeito non faría, cousas que non faría se as pensase, porque cando un as pensa, ven o medo. Bueno, eu vou a ver se son capaz de ler, porque teño postas as lentillas e como son da xeración do 64 de reserva, xa teño problemas e non trouxen as gafas. Vou ler un fragmentiño pequeno de Laura no deserto,
que, digamos, é o libro que conta a protagonista do campo de concentración. Pero ese non está aí, Non está nese texto, porque vaino ler directo da obra. É que notes, aquí a letra é moi pequena, aquí xa non son capaz. É o primeiro día que está no campo de concentración. Os ollos de Ivón foron o primeiro aviso da túa cesión. Apenas un instantileo e deuche arrepío saber este carne. A súa inocencia espiu o teu pensamento, puxo ás claras esa fortaleza que endureceu nos cárceres e na crueldade dos interrogatorios. Sí, o teu máis grande orgullo e a túa maior sorpresa seguía a ser a túa capacidade de resistencia en San Michel ou non teres delatado os compañeiros, sobre todo a Lucien, que te quería e cho dera todo, mesmo novo sentido a tua vida. Alguén te avisara de que a tortura da Gestapo era tan atroz que todos, mesmo os guerrilleiros máis afoutos, acababan por cantar. Como moito, podían aguantar un chisco para que os camaradas tivesen tempo de fuxir antes de pronunciar os seus nomes. Se cadra foi esa confidencia a que te preparou para non defraudares a Lucien e seres quen de pagar co corpo o silencio. Vela aí unha dolorosa proba de amor. O teu propio corpo nacendo dentro de ti, facéndote consciente na dor, ali na escuridade fría daquelas paredes que te esmagaban, cos ouvidos encetados, despois de che afundiren a cabeza na auga noxenta da bañeira, sen saberes o que acontecera co grupo. Sí, coidabas que pagar a pena. A túa resistencia limpara a conciencia e axudaba a aturares non só a dor brutal das xunturas escordándose, abandonando as súas cavidades, senón tamén a cobiza untuosa dos dous alemáns que o liscaron o teu nu, como a cans en celo, antes de te violaren sen te soltar do gancho do que te tiñan pendurada polas esposas. Ben, antes dicía Chisco o momento fascinante que é cando estás tocando a historia ca literatura. Eu creo que a historia, entendendo como ciencia, pois está para chegar a eses grandes procesos sociais, está preocupada por eses grandes procesos sociais, esas grandes estruturas, e a literatura está preparada para chegar á intimidade dos personaxes. É dicir, nos libros de historia non podemos saber a intimidade dun rei ca súa consorte, non podemos saber moitas cousas que acontecen na intimidade, e a literatura con procesos intuitivos pode chegar aí. Podes acertar, podes non, eso tanto dá. O importante é que sexa certo. No, eu comentaba cando íbamos aí cas dúas novelas que as dúas novelas teñen unha certa perspectiva moral, non? Eso é un elemento que se engade a historia cando tratas cando a literatura se mete a coller a historia como protagonista, non? A historia deixa de ter esa perspectiva obxectiva de narración fría e distante e adquire non un valor moral no sentido de cristiano, non? Digamos que máis no sentido platónico, non? Unha perspectiva, unha intención, unha búsqueda da luz e do sol, non? Como Platón establecía na República, non? Porque eu creo que toda obra de arte e a literatura sobre todo e a narrativa tamén a poesía deben de ter ese valor moral, esa procura da luz, non? Creo que o xogo da literatura cando xoga ca historia lle ofrece esa posibilidade. O escritor sempre vai apuntar aí, non? Ao cabo Virxilio é era Virxilio, non? O que saca a Dante do inferno e do purgatorio, non? É a literatura. Logo virá, no paraíso virá o amor, pero é a literatura a que lle permite salir do inferno e transitar polo paraíso, non? Sempre con esa procura da luz que está ao final, non? Creo que ese é un valor que teñen as dúas novelas, como creo que debe de ter
como decía, toda obra literaria ou toda obra de arte, non? Para min ese proceso de escribir Laura no deserto, que me levou casi 6 anos, non pola o número de páxinas, que ao final ten 700 con letra miúda, pero chegou a ter 1000, grazas a ese proceso de edición tamén, que esa figura do editor que é fundamental, e dos lectores, esas coballas que a veces leen primeiro as novelas antes de chegar ao lector. Pero para min foi, esta novela nace nun hospital, no momento que o meu pai estaba con cancro terminal. A literatura tamén como exorcismo, para min, como aprendizaxe, pero sobre todo como unha fuxida da dor, non? Esta novela, a min, a partir desta novela, eu creo que xa non son a mesma persoa. Foron tantísimos os libros que lín sobre a Segunda Guerra Mundial, sobre todo libros sobre campos de concentración, escrito por experiencias concentracionarias, de xente incluso que non eran escritores, que escribiron a súa experiencia. Pois foi algo, durante tantos anos, lín tantas páxinas, tanto sofrimento, tantas historias, que eu o dixo moitas veces, que cando rematei esta novela quedei totalmente esgotado, e sentíme tamén víctima, como se fose un propio supervivente dos campos de concentración. Xa sei que é moi exagerado, porque a experiencia dun campo de concentración, está claro que a moitas persoas que pasaron por esa experiencia, o feito de que un escritor ou alguén se poña a escribir sobre iso, parece que eso só está destinado para as persoas que o viviron e para os mortos, non? Parece como unha intromisión, non? Pero creo que o 98% do que está escrito sobre os campos de concentración está escrito en primeira persoa, por persoas que o viviron. Pero de todas esas historias que lín, eu sempre notaba que algo faltaba. É dicir, os superviventes foron persoas que morreron vivas e despois, cando saíron, pois viviron mortas, porque todos os superviventes tiñan esa sensación de culpabilidade. Non se trata de dicir que todos foran malvados, a veces o heroísmo está ao alcance de poucos, é unha simple coincidencia, como acontece na novela, que saibas falar alemán, que sexas fontaneiro, que sexas químico, e que o comandante do campo necesite pois un carpinteiro na súa casa, cousas que te salvan da vida. Pero casi todo o mundo ten esa sensación de culpabilidade, e despois, cando ían camiñando pola rúa, en toda persoa que ven pola rúa están vendo un asasino, porque se están preguntando, esta persoa sería capaz de matarme? Hoxe comentaba yo, rapaces, é moi fácil, falábamos do tema das rulas de Bakunin, que trata tamén o tema da guerra civil. Hoxe é moi fácil ser de dereitas, de esquerdas, ser nacionalista, ser anarquista, e selo con paixón, non? Pero cantos de nós estaríamos dispostos a botarnos ao monte por uns ideais e abandonando as nosas familias? Pois eu non o sei. É dicir, o heroísmo, a distancia fainos creer que o heroísmo está ao alcance de todos, e non sempre así. O medo funciona. Eu nesta novela creo que a conclusión máis grande que saquei foi de poñerme diante do espello. Tamén me trato de poñer diante do espello, non esa caricatura que nos devolven os campos de concentración. Que lugar ocuparíamos nós dentro dunha situación así? Pois eu, está claro que sei o que me gustaría ser, pero non sei se o podería ser, no caso de que se deren as circunstancias. Cantos dos que estamos aquí seríamos asasinos, ao mellor, nun campo de concentración? Pois, ao mellor, moitos máis dos que o pensamos, empezando por min. Entón, tanto nesta novela como nas rulas de Bakunin, eu tratei de atopar un punto de comprensión, non de exoneración de determinados feitos, pero sí desas persoas, por exemplo, que se viron envoltas na guerra, xente que tivo que loitar a prol do bando franquista, porque lles coincidiu que tiñan 18 ou 19 anos e os reclutaron, xente que non tiña ningún tipo de ideal, moita xente da miña familia que non tiñan ideoloxía en particular, e que se viron, bueno, dun bando en un momento determinado. Entón, eu trato de nestas novelas, non de buscar unha objetividade, porque iso é imposible, non? A ideoloxía, a forma de pensar sempre nos acompaña os escritores, hai unha certa transferencia nos nosos personaxes, pero sí que tratar de diferenciar o mal do ben de alguna maneira, pois
cuns límites non tan estrictos, non? Que durante moitísimos anos o feito de que escribamos novelas sobre a Guerra Civil ten algo que ver coa recuperación. Ata os anos 70, 80 todo eran libros de historias escritos por xente, fillos dos vencedores, xente que estaba na universidade, e houve, digamos, unha recuperación importantísima nos anos 80, 90, e sigue habendo hoxe en día, máis que nada non só recuperando bibliografía e libros de historia, senón a literatura e a ficción ve ocupar un lugar de restitución. Hoxe, seguramente, non sei dos que estamos aquí, pero si na sociedade en xeral, eu creo que o 80% das imaxes da realidade que temos sobre a Segunda Guerra Mundial ou da Guerra Civil débelle moito máis ás películas, aos documentais e a literatura que a historia, os libros de historia. Eso estou totalmente convencido. Por eso a ficción ve un poquinho os nosos libros viñen un poquinho a recuperar de alguna maneira a voz de moitísima xente que non nativo durante moitísimo tempo. Eu agora, moitos xa morreron, pero as rulas de Bakunin, cando se publicou, tive moitas felicitacións de xente moi maior, moi emocionada, xente que era anarquista, xente que foi comunista, e que me daban as grazas de alguna maneira porque se sentían representados nese libro, non? E para min iso tamén, significou, tivo moitísimo máis, digamos, deume moitísima máis satisfacción que ás veces simplemente que atopar lectores, non? Atopar uns lectores concretos de xentes que foron protagonistas, eso tamén creo que foi unha parte importante das novelas. Quería dicir unha cousa, e logo hai que estar sempre moi atento ao que a realidade ten de fantástico, non? A todo eso que sobrepasa a imaginación. Hai que estar atento porque eso, ao final, é algo real que se transforma en literatura. Antón ten unha novela na que un personaxe salva a vida porque aprende un libro de memoria, e aprende con comas, e aprende perfecto, porque se falla en algo o pasean, non? Eu recentemente, a mí me parecía eso extraordinario, non? Todo libro de memoria en nada, en poucas horas, en poucos días, non? Para salvar a vida, non? Tes que decir o libro de memoria tal, e senón, dentro de un horta, senón... Hai pouco investiguei a historia dun home de Dumbría, da parroquia de Ézaro, da CNT, que estuvo fuxido no Monte do Pindo, que escapou no As, chegaron a Inglaterra, 12, foron repatriados, bando republicano, porque non lle diron o asilo, ingresaron no batallón do xeneral galego, non me sale o nome, de Lister, derrota tras derrota, exilio, campos de traballo franceses para facer trincheiras, e este home remata en Mauthausen e morre en setembro de 1941, ingresa ali en xaneiro. Por certo, hai unha serie agora sobre Serrano Suñer na tele, na que non aparece para nada a historia real de que él é o que lle di a Van Truptor, o ministro de Exteriores alemán, que os exiliados españoles non son españoles, que fan con eles o que queiran, e aí van todos aos campos, non? Os que están prisioneros dos alemáns porque os collen cando invaden Francia, non? Investigando eso, descubrí unha cosa que me recordou a novela de Antón, porque en Mauthausen morren 4.200 españoles. Sobreviven, creo que son 7.000 ou 8, máis ou menos, non? Entón, hai un momento en que a organización que é perfecta do exilio español en Mauthausen, que ao final, cando é liberado o campo, colocan aquela pancarta na entrada, benvidos os libertadores, a bandera republicana. Era unha organización a mellor montada do campo, non? Para sobrevivir, non? Eles saben que non poderán permanecer na memoria de nadie se non son capaces de saber quen estuvo ali e quen morreu, porque cada un que morre transformado en fosfato e levado aos campos donde se estaba cultivando, non? Entón, todos teñen a obriga, todos os días, de aprender a lista dos mortos. E todos os días, todos van integrando o morto por orden alfabética na lista. Isto é verdad. De maneira que cando eu investigo a historia de Manuel Rodríguez Louro, este home, un sobrinho contame: no ano 79 chegou a Corrubedo un supervivente de Mauthausen. Nós non tiñamos moita idea, sabíamos que podía ter rematado ali, pero o meu pai, o irmão menor,
quería saber se realmente o seu irmão estuvera ali e se morrera ali. Entón colleu un taxi e foi a Corrubedo, buscou o home que salira na Voz de Galicia, no periódico, buscouno hasta que deu con él, estaba xogando dominó, achegouse e lle preguntou se era él, e lle dixo: usted sabe se Manuel Rodríguez Louro estaba en Mauthausen? Entón o home que xogaba o dominó quedouse mirando un rato para él en silencio e dixo: sí, estaba na lista. E a mí eso pareceme, eso non sei se é literatura ou se é verdad, pero quero decir que hai que estar moi atento sempre, o escritor está sempre atento a estas cosas que xurden como brillos e que fan que dinamitan a linde tamén entre realidade e ficción. Non é só o que comentábamos antes, sino tamén estes feitos extraordinarios que a vida nos ofrece. Eu sempre, a verdad que estou xa un pouco canso cando me preguntan, tampouco eu en Lauro no deserto, nas rulas de Bakunin, na miña anterior novela Nos elefantes tamén aparece unha historia secundaria dun personaxe da Guerra Civil. Pregúntame moitas veces por que o da Guerra Civil, o que comentaba antes Xavier, non? E a mí parece algo triste, non? Sobre todo cando ven de parte de intelectuais ou de escritores que se queixen diso, non? Cando os escritores, sobre todo, tanto Chisco como a min, facemos a veces novelas que abranguen pois todo un século e é inevitable que apareza a Guerra Civil. É como se un escritor alemán escribe unha novela do século XX na que fala de varias xeracións e non aparece o nazismo por ningún lado. É unha cousa totalmente absurda. Tampouco hai tantas novelas sobre a Guerra Civil, debería haber máis, porque nos condicionou moitísimo. Moitas das cousas que facemos hoxe en día, moitos dos nosos políticos aínda siguen tocados por moitas temas que quedaron detrás. É dicir, ás veces escoitas falar a xente e dis, pero como pode, por que nos molestan tanto esas cousas? Bueno, pois, primeiro molestanos, eu creo que a moita xente molestalle porque se poñen no espello, eles seguramente non saberían en que lugar estarían ocupando. Non se me ocurre outra cousa, é dicir, saber a nosa verdade axúdanos a medrar. É dicir, eu hai pouco entereime, sempre tiven idealizado o meu avó materno, porque había unha historia aí, era unha persoa que sempre contaba moi ben, todo o mundo nos xantares das festas que se facían entre nas aldeas, todo o mundo se quería sentarse ao lado del, porque era moi ocurrente, tiña un humor así inglés, tiñas que pensar as cousas que dicía, te dabas conta do que estaba contando. Pois estivera na Habana, eu tiña entendido que viñera en época da Segunda República, que fora alcalde concelleiro no concello de Baltar, un concello pequeniño que hai cerca de Xinzo. Estes historiadores que sempre andan remexendo en todos os sitios, pois resulta que foi concelleiro en época franquista. El chegou aquí e dixeron, queres ser concelleiro, tal, e foi. Eso cambiou un poquinho, botou abaixo, pero tamén me deu unha lección de que esa persoa que o viñan a buscar a veces para votar e iban no autobús do PP, o meu avó iba repartindo a todos os vellos que iba ali papeletas do PSOE, e iba no autobús do PP, pero iba meténdolle papeletas a todos. É dicir, esa persoa que eu tiña idealizada como unha persoa que veu de Cuba con tantas experiencias e tantas aventuras, e de repente que fora alcalde e todo iso, pois, bueno, levei unha pequena desilusión, pero tamén me axudou a comprender o ser humano, non? Pois empecé a comprender algunhas cousas do meu avó, pero axúdanos a medrar tamén esas cousas, non? E a moita xente molestanlle porque nos, a veces, non me fales da Guerra Civil, me fales dos campos de concentración, porque nos doe. É dicir, non queremos falar diso porque nos doe, porque non nos gusta situarnos diante dese espello, porque nos ofrece unha imaxe de nós mesmos que seguramente non nos gusta, non? É dicir, é moi fácil ás veces ler, ver unha película e marchar, pero ás veces hai cousas que che fan situarte no conflicto, e iso é algo que a veces non lle gusta aos lectores e a algúns intelectuais, é algo que me repugna cando escoito alguén outra novela sobre a Guerra Civil, cando realmente un día viña non sei en que periódico publicou, viña dicindo a temática dos escritores en Galicia, que o que máis abundaba, creo que era Venecia. Non era o tema de Venecia e o tema de non sei que, a Guerra Civil estaba nun 14% ou algo así, co cal xa me diredes a min que ten que ver Venecia con nós, non? E, sin embargo, a Guerra Civil ten que ver moito. Nelida Piñón, cando nos visitou aquí na Coruña, falaba
falando da súa obra, ela comentaba que o componente, por exemplo, ético nas súas novelas era fundamental, que se non aparecía este componente, o libro caíase, dixo ela nunha ocasión, non? Entón, nas vosas obras, claro, hai ese afán testimonial, pero hai tamén un afán reivindicativo, non? De unha época, dunos comportamentos, non? Sí, non sei se é reivindicativo, pero, bueno, en calquera caso, de contar o que pasou de outra maneira, non? A miña nai, Olga, miña nai, sempre nos contou, incluso desde nenos, como fora o proceso da guerra na casa, porque eu estuvo fuxido no monte moito tempo. Cando John Patrick Thomson, un profesor americano, fixo un estudio sobre a novela galega e a guerra civil, que vou facer un profesor americano, non se fixo aquí, non? Que publicou Galaxia, non? Entrevistou a miña nai, entón preguntoulle por que ela, sendo neno, nos falaba do noso avó e da guerra e do... Entón a miña nai, que era a única de todas as irmás que contara algo aos seus fillos, porque as demais non o contaran, díxolle, porque os meus fillos tiñan que saber. Eu creo que pouco homenaxe lle faría a ela, e pouco valor tería o seu xesto, non? De que non se perdese en nosa memoria. Si, cando é necesario, non a conto tamén, non describo todo sobre a guerra civil, pero non lle volvo o rostro a guerra civil ou a guerra mundial, non? Porque é contar, non sei se é reivindicar, é contar outra maneira, non é contar que as cousas non son sempre como nos las contaron oficialmente, non? De que hai outra historia que non foi escrita polos perdedores, porque non os deixaron, e que a literatura tamén axuda a conformar un ser colectivo. Cando se debate sobre o final da novela, a mí sempre me chama, sempre está debatindo sobre o final da novela, non? Pero un mira arredor e pode entender que se poda falar de final da novela, o mellor en Europa ou en Estados Unidos ou no primeiro mundo, pero cando miramos as literaturas de África, de Asia, de Latinoamérica, vemos que a novela é o xénero fundamental. Por qué? Porque a novela é o elemento que permite reconstruir a historia que non foi contada polos povos que non puderon contala. máis alá dos historiadores que veñen casi sempre detrás da literatura, porque aquí sucedeu, aquí escribimos antes da guerra civil os escritores que viñeron os historiadores e que veu a memoria histórica. Foi un proceso no que a literatura abre o camiño. Eu creo que pasa exactamente o mesmo en todos os continentes que foron colonias e que estuveron sometidos a un imperio e que non puderon contar a súa historia. Hoxe é a novela a que permite construir o ser colectivo das comunidades. Mira logo ao mellor a historia, pero elas son o fundamento dese sentir un certo orgullo de ser, non? É a novela que yo pode dar. Entón, bueno, que se fale da final da novela, pois ao mellor sí aquí, porque ao mellor aquí hai moitas cousas tan no final pola propia sociedade que temos e porque tal, pero creo que a novela no mundo ten un poder, unha vixencia. Lemos escritores latinoamericanos, obviamente, xa o sabemos, pero tamén as escritoras africanas, é a hostia, non? De Asia, non? Mira, quero recomendar algunhas en concreto, porque sempre é interesante. A mellor crítica literaria moitas veces é iso, oye, lede isto, lede tal. Realmente é moito amigo que lede unha reseña que ás veces é incluso infumable ou moi mala. Queres recomendar así algunha destas que espera, que teño por aquí, perdoa pola interrupción, pero vamos, porque nos pode interesar, non? Bueno, fala tú mentras eu busco. Moi ben. Ti busca canto tempo necesitas. Bueno, é que aquí teño algunha africana, non? Pero vou a mirar. Estamos construídos tamén sobre o silencio. Eu xa son dunha xeración que non está, digamos, tocada directamente pola guerra civil, pero eu, como exemplo, poñovos cando eu falaba cos vellos das rulas de Bakunin, con algúns dos personaxes, as vítimas eran os que menos querían falar, curiosamente, non? É dicir, o silencio foi imposto dunha maneira tan brutal que non querían involucrar aos fillos. Eu costaronme moitos cafés para que botasen a lingua para hacer algunhas persoas que foron víctimas, non? E, sin embargo, falei con algunha persoa que chegou a pasear e matar a xente, e falaban dicindo che nas guerras pasan estas cousas, eran dous bandos, é dicir,
xa non digo desfachatez, pero xiron con unha naturalidade falando do tema que a min me arrepiaba. Eu recordo un vello en Celas, un coitado pobre que me deu moitísima pena, que ao final é un personaxe secundario da novela, que era un homiño que cando se produciu a guerra civil, o alzamento fascista, coincidiulle que tiña 17, 18 anos e foi da Quinta do Biberón e loitou a prol do bando franquista. Como disparaba tan ben, era tan bo cazador, pois resulta que mandaron para Astorga para entrenar a outras persoas a disparar. E un día, contábame chorando, ademais, estaba disparando, fixo diana, e pasaba por ali un mando, non sei se era un coronel ou un capitán, non sei o que era, e parouse, e dixo, dispare outra vez. E volveu disparar, fixo diana outra vez, el dixo, eu no terceiro tiro xa me puxen un pouco nervioso, non sei realmente o que quería, tal, pero eu disparaba, dispare, e disparou, e acertou na terceira diana e foi a súa perdición, porque lle dixo, é un desperdicio ter a este home aquí que dispara tan ben, hai que mandalo á fronte. E despois estivo en algún pelotón de fusilamento. E dicíame que cando tiña que disparar para fusilar, que eran como balas inversas que lle volvían a él e que tiraba a non dar, pero claro, ata que os mataban tiñan que seguir disparando. Dicíame que matou nos pelotos de fusilamento. É unha novela, falo de que, tivo que estar en varias ocasións. Os militares tamén tiñan nesa parte de, eso dixome o meu sogro que era militar, dixome, eso extrañame que fose así, porque normalmente nos pelotos de fusilamento íase rodando para que non sempre fosen os mesmos, non? Pero sí que el dixo que foi terrible para el. Cando me contou iso, me contou chorando, foi algo tan duro e tan violento para min escoitar, ver aquela persoa de 90 anos ali chorando, e que non é o que me costou que contase iso. Cando estás falando con esas persoas, estás vendo a carne do sentimento, da súa emoción e tal, pois está claro que eu teño que escribir isto, non? Despois, como lle dé esa forma, é outra historia. Pero todas as casas, falemos das persoas que hoxe teñen 60 e pico, 70 anos, que daquela eran nos anos 40, 50, que eran rapaces, non se enteraron de nada. Por iso hai esa sensación de que non pasaba nada, pero sí que pasaba. Para moita xente, por desgraza, sí que pasaba. Eu teño aquí un nome dunha escritora centroafricana que lín este ano que parece fantástica. E se queredes tomar nota, eu lín en portugués, pero supoño que estará tamén aquí, se chega a Portugal. Chimamanda Ngozi Adichie, non sei se a coñecedes. Sí. É brutal, é impresionante, tanto do punto de vista da reconstrucción da historia da colectividade como do punto de vista de muller. Que se queres, Chimamanda Ngozi Adichie. E hai un vídeo dela en internet que por exemplo, non? Así que e logo, por exemplo, eu son a min sempre me impresionaron as mulleres débiles capaces de enfrontar a besta. Non sei, Doris Lessing, Nadine Gordimer, non? Enfrontadas a todo ese mundo que enfrontaron. Son moitas. Elena Poniatowska, a todo o mundo mexicano, non? Tan frágiles e tan fortes, tan firmes, non? Nadine Gordimer ou Elena, non? Acaba de sacar unha última novela, Elena. Vos la recomendo porque é unha construcción da colectividade tamén do ser do ser femenino, no papel da muller na colectividade. Pero eso tamén está na novela, porque estaba pensando na personaxe de Katia, na novela, que é un personaxe fascinante, non? Personaxe forte, sensible, que destapa moitas cosas dos demás personaxes que están a súa alrededor. Aparentando un personaxe débil, o único personaxe femenino que está no fronte, non? Sí, aparentando debilidade, non? Hai certa obsesión que eu creo que é positiva por parte dos escritores de enfrentarnos á ollada feminina. Sí, tamén. É unha, dende, creo que da Esfinxe de Amaranto, alguén me dixo, os teus personaxes son sempre homes, non? Para mí parecíame máis doado. E dende entón, casi todos os personaxes que eu utilizo tamén a voz, sempre casi, me parece un territorio moito máis, unha ollada moito
moito máis interesante para un escritor, non? Aquí volvemos a coincidir, porque a novela que estou escribindo hoxe ten 5 protagonistas mulleres e non ten... Canto dixeches? 5. Que poucos, non? Bueno, hai unha principal, pero as demais están aí. Todo o universo de personaxes principales son todo chicas, non? Mira, sí, xa que vai sendo unha hora e tal, eu quería preguntarvos un par de cousas, é dicir, sobre os libros tamén de viaxes, de ensaio, non dá tempo a falarlo todo. Queria preguntarche a ti sobre a experiencia de Níxer e obviamente a súa transmisión logo á literatura como vehículo de... E a ti, pois, o tema das viaxes, por exemplo, o tema de abordar un libro que é distinto como é o do Barbanza, non? Se a plantexar este tipo de literatura, que a veces está moi de actualidade, sempre estivo, pero bueno, a literatura de viaxes e de experiencias e de contar esa mirada, pois era preguntarvos un pouco isto. Bueno, empezo eu, logo eu solo falo de Níxer e tú falas dos dous ou teu meu da colección de Nosa Terra. O libro de Níxer xurde como consecuencia dunha colaboración de un grupo de creadores, xente de teatro, pintores e escritores, xente de teatro e escritores, que gracias a Eva Veiga, porque é quen nos coordina e quen nos chama, empezamos a colaborar con Acción contra a Fame. Empezamos a colaborar aquí con diversas accións, un camiño de Santiago creativo que chamaba a atención dos medios para intentar facer chegar á comunidade os problemas que había en outros lugares onde esta organización estaba traballando, non? Chega un momento que hai un problema moi grande en todo o Sahel, na franxa subsahariana, como consecuencia dunha sequía brutal, morre o gando, non hai colleita e hai desplazamentos masivos de población. A Acción contra a Fame está ali traballando en Níxer. Daquela Níxer era o país máis pobre da terra. Hoxe quizás sexa o segundo pola cola despois de Haití. Daquela Níxer era un país silenciado e chama a atención que cando construyen o inferno do mal para xustificar a invasión de Irak, Bush, Aznar e Blair, por intercesión dos servicios secretos italianos, deciden que Níxer está no eixo do mal porque o uranio que produce e que producen empresas francesas que teñen monopolizado o uranio. Níxer é un país sin luz que dá luz a máis de media Europa. É un paradoxo, pero é así, non? Entón, dicen que o tráfico, o mercado negro de uranio de Níxer é o que permite a Saddam Hussein construir as armas de destrucción masiva. A mí chamou a atención porque ninguén falaba de que había unha situación con case 300.000 desplazados, nenos que morrían, falábase de que tamén era mentira, non? Era unha justificación para poder articular un discurso, non? Bueno, entón, decídese que hai que ir ali e intentar, a través da noso traballo, que pode ser xornalístico, creativo, literario, artístico, facer visible un problema dentro da nosa comunidade, non? Entón, buscamos medios para que a organización non teña que cubrilos, parte a cubre entidades que participan, outra parte algúns dos que participan tamén a cubren eles particularmente, e imos ali co encargo de escribir en varios medios de comunicación, La Voz, La Opinión, Diario de Ferrol, La Región, facer crónica de radio todos os días e ao chegar facer produto, non? Aí que máis destacou, obviamente, foi Alfonso pola súa capacidade, máis porque plásticamente os traballos de grabado e de dibuixo de Alfonso deron moito máis resultado que o noso libro, para que o vamos a negar, non? Foi unha experiencia brutal desde o punto de vista da utilización da palabra, porque eu quedeime sin voz. Eu cheguei ali e cando descubrín a realidade non podía escribir para os medios. Tuven que inventar unha especie de alter ego que escribise e que contase aquelo dunha maneira o máis neutra posible, porque era imposible, a Chisco era imposible contar no día a día aquilo. E para escribir o libro necesitei 5 meses de rearmarme interiormente para poder contar a experiencia. A experiencia foi
tremenda, pero nos permitiu conectar, por exemplo, con un escritor que aparece no libro, non? Un escritor de Alá que aparece no libro, non? Bueno, esa realidade está aí, non? Esa realidade existe, sigue existindo hoxe. Níger sigue sendo o mesmo país colonizado hoxe polos chineses que lle pagan a débeda externa a cambio de entrar en todo, non? Non creo que teña moita posibilidade de salir adiante, non? É unha historia triste porque é unha historia de dependencia traicionada por parte de Francia con un referéndum fraudulento que se permite a ONU e bueno, a partir de aí todo lles vai mal, non? Bueno, para min foi unha experiencia enorme e creo que contar desde aquí unha realidade dun país como ese tamén foi unha cousa curiosa para nós como literatura, como colectividade, non? Bueno, no meu caso a viaxe foi máis doméstica. Eu estaba aquí na Coruña traballando, a Mari, a miña compañeira, deronlle destino definitivo en Rianxo, atopeime na delegación de educación a Cesáreo Iglesias e díxome, conteille que me marchaba para Rianxo, e díxome, por que non escribes un libro que desta colección tan fermosa? Tes aí un libro de Chisco, non? Eran uns libros realmente fermosos, este e o de Chisco. O meu un poquinho máis gordo. Por que Barbanza? Porque o Barbanza, claro. Barbanzón. Entón eu dixen, pero como vou escribir un libro dun sitio que non coñezo prácticamente, vou vivir para ali, pero pareceume algo interesante, como vos dicía antes, sempre que eu chego a un sitio gustame ler toda a literatura que hai, a historia local do lugar, demo unha oportunidade magnífica para construir unha casa, como diría, unha casa chea de amigos, porque fun vila por vila, falando cuns e con outros, buscando aquelas persoas estratégicas que máis sabían, pois, os historiadores locais, os escritores de Rianxo, de Boiro da Pobra, de Porto do Son, de Ribeira. Foi fantástico porque eu fixen a viaxe con eles e íanme contando, eu cunha grabadora anotando, e ao final escribín un libro moi literario de todas as vilas e axudoume sobre todo ao principal a coñecer, a ter moitísimos amigos. E deste libro xurdiu unha asociación que se chama Asociación Barbantia, que levamos 12 anos traballando, na que estamos metidos todos os, digamos, a xente que lle importa a cultura, non? Facemos presentacións, exposicións, facemos de todo, pero os que realmente movemos todo iso son persoas que están vinculadas ao mundo do creativo, pintores, escritores, historiadores, é dicir, están boas mans, os concellos, da igual que sexan de dereitas que de esquerdas, pois temos certo prestixio xa, e cando vamos con algunha proposta, pois como saben quen está metido aí, somos 300 socios, casi todos unha parte importante de xente creativa, pois facemos cousas, é dicir, entendemos todo o Barbanza como unha gran cidade de 120.000 habitantes, e un día facemos en Noia unha presentación, a semana seguinte en Ribeira, tardamos o mesmo que tardades aquí na Coruña, por exemplo, coller o coche para ir a unha presentación, 20 minutos, dicir, hoxe hai boas comunicacións ali, xurdiu un poquinho deste libro do Cartafol do Barbanza, que me deu moitísimo traballo, porque tiven que ler moitísimos libros, pero foi un libro de viaxes que eu tamén lle chamo o libro dos amigos, non? Fundamentalmente. A colección esta de A Nosa Terra, que, bueno, debía moito a Cesario Sánchez Iglesias, pretendía un proxecto moi bonito, que era contar un país por parte dos seus escritores. Propoñerlle ao lector soñar un país, non? Un país visto desde unha perspectiva diferente que non era estritamente a guía, non? Entón, eu solo no prólogo que eu escribín decía, entre soños e viaxes hai unha íntima relación. Soñamos co que imos ver ou que imaginamos que veremos antes xa de pechar a porta da casa e sair a procura de outros mundos. Soñamos unha vida distinta ou mellor diante daquelas paisaxes que nos conmoven. Soñamos no regreso, enfiando as lembranzas do vivido, tentando recuperar a maxia e a intensidade que sentimos nos días que duraron a viaxe. O que aquí se propón é unha invitación ao soño, a descoberta dun espacio único, territorio que non ten cabida nas páxinas que siguen e que unha vez coñecido permanecerá para sempre na memoria e no corazón. Esa era un pouco a idea desta colección, de construir ese país no corazón a través dos soños e da palabra dos escritores para compartilo con toda a comunidade, non? Mira, eu se fose moi breve a resposta, vai me electrocutar, se fose moi breve,
preguntaríamos algo que me chamou moito a atención para ti, é moi breve, que afirmaches hai unha maneira de ser de Ourense. Entón, eu quedei intrigado. Como é esa maneira de ser de Ourense? Bueno, Forges, nos anos 70, escribiu unha viñeta de dous tipos que van, desos que van polo deserto arrastrándose, xa un pouco ca roupa esfeita, cara unha palmeira, non? Entón, van ca barbatal, e o segundo que vai arrastrándose detrás do primeiro di, meu Ourense. Eso é ser de Ourense. Eso. Bueno, eu son de Xinzo de Limia, que hai unha diferencia con ser de Ourense, moi grande. Xinzo de Limia é unha vila pequena, pero ali naceu Carlos Casares e Antón Ribeiro Cuello, que tampouco e hai algúns máis, hai algúns bastantes máis, pero sí que a mellor definición que eu diría do ser de Ourense é a que teñen os banqueiros. Estando en Boiro, cando cheguei ali, fui un día ao banco e díxome o director do banco, non sei se era o director ou non sei o que era, díxome, ai, estivenche en Ourense, que ben estaba ali. Ali viñanche pedir un préstamo e viñanche con aval. Aquí veñenche, falando do Barbanza, veñenche, quero unha batea, canto é 50 millóns de pesetas. E o aval dice, que aval? Empezan a chavarrar, teñe que dar os cartos, pero en Ourense había como viñanche con outra, non sei. A verdade é que eu xa non sei onde son, a miña lingua xa está tan mesturada, cando vou a Xinzo alguén protesta, me di, pero como utilizas ti? Cando falo xa digo, ti estás ben, e ali todo o mundo di tú, a miña avó dicía, pareces, estás co tití, pareces un can, sempre estás co... Pero eu xa teño lingua incorporada da Coruña, do Barbanza, de Otero Pedrallo, de Chisco Fernández Naval e de Xinzo de Limia. É dicir, é unha mestura tan grande que xa non sei exactamente onde son, e iso tamén, bueno, tampouco me importa, como vos dicía antes, tampouco me importa todas as vidas que incorporo a miña propia, pois tamén todas as linguas. É verdade, enténdome mellor cos da Franxa de Lugo, que ás veces cando estou no traballo e comento algo, din, que dixeches? Os de Lugo sempre me entenden, porque temos, digamos, as mesmas palabras, pero sí que é verdade que tamén as que os coito no Barbanza xa se incorporei a miña propia vida e a miña narrativa. Bueno, o meu de Ourense é unha brincadeira, pero cando era pequeno, en todos os coches de Ourense había unha pegatina que se poña detrás e que decía, ser galego unha carreira é de Ourense catedrático. Ben. Bueno, pois moitísimas gracias aos dous. Quedan moitas preguntas, quedan dúbidas, pero a imaginación pode cubrir esas, se hai tantos tolos en Xinzo de Limia realmente, e se Antón leía a Marcial Afonte Estefanía ou leía Homero, que non o sabemos, pero bueno, a imaginación pode cubrir esas lagunas, o que foi de Katia na Noite Branca. Moitísimas grazas aos dous por estar hoxe connosco. É un placer lelos, máis escoitalos, xa vedes. Feliz ano a todos. Vémonos o día 23 de xaneiro, que está aquí Óscar Esquivias, e xa os mandaremos as comunicacións. Moitas grazas. Gracias.